miña protesta. O meu corpo é a miña protesta contra as grandes esperanzas dos meus pais, contra as grandes e estúpidas esperanzas do mundo. Só quero ser filla. Comigo me mata a tiranía do sangue. Non quero constituir familia. A familia é o poder, a familia é a religión. Non podo confiar nunha cousa imposta polo poder. Non podo confiar nunha cousa imposta pola religión. Só por ese motivo debíamos negarnos a ter fillos. Para aquelas mulleres de prácticas heterosexuais que non quixeran quedar embarazadas, medios reais para exercer a maternidade en condicións aceitadas e o regulamento do aborto ou introdución dun embarazo que non se quere levar a término. Foron detidas e causadas e xulgadas. Outras pasaron cárcere xunto con profesionais da sanidade. Sabemos moi ben que ninguna muller aborta por gusto, senón para evitar un mal máis grande, como é traer ao mundo crianzas non desexadas. Destas loitas conseguimos un cambio de opinión de amplos sectores sociais, anteriormente opostos ao aborto, con as técnicas de decúlticos durante centros e centros de anos. Agora o ministro Gallardón, a frente do goberno do PP, preocupado por seguir o dictado da conferencia episcopal, do foro da familia e organizacións semellantes que forman ese 10% da población que pretenden a supresión do aborto, que se xa delito.